Isabel Girao, nacín en Covas, Negreira. Só fui peluquera toda a vida, hasta que me prejubilaron por enfermedad. Estou contenta de estar na Baña, aínda que a miña idea non foi de quedar aquí na Baña. Era de vir unha temporada, coller máis experiencia e despois, podendo ser, iba a marchar. A miña idea era de ir para a Coruña, pero o meu home non quiso. Estou aquí, levo 36, 37 anos, vai facer agora no mes de marzo, que vim para a Baña. Cando era máis rapaza, fui sempre de traballar na casa de meus pais, de ir á escuela, claro, que nos mandaban, pero depois chegábamos e traballábamos todos como negros, tanto os meus irmáns como eu, sobre todo os maiores. No profesional, traballei sempre de peluquera, é o único traballo que tuve. Hombre, eu non sei como está na Baña porque non sei en cada casa como fan. Eu na miña sei como estuvemos e como estamos. Nós, tanto o meu home como eu, desde que nos casamos, compartimos os traballos todos, tanto en nenos, como en comidas, como en traballos do campo, como no traballo profesional que tiñamos cada un. Eu, a mellor, levaba un pouco máis o cargo, porque estaba na casa, tiña o traballo na casa e compaginaba máis o traballo de fillos e de todo. A eles tamén sempre procurei ir enseñándoos como nos enseñaron meus pais a nós. Nós tamén desde rapaces traballábamos en todo, tanto homes como mulleres. Eu aos meus fillos enseñeille a lavar, a planchar, a facer de comer, bueno, a un gustalle máis que a outro, pero tamén outro limpia mellor que outro, eso é verdad. E eu sempre seguín un pouco a pauta de meus pais, sempre. Hombre, a min axudoume, eu como tiña o meu traballo, non tiña problema, bueno, non tuve ese problema. Para outras mulleres, ao mellor no rural, pois si, aquí, costalle máis traballo salir, porque antes non había tanto coche como hai agora, non había a evolución que hubo. E non tiñan non había autobuses as suficientes horas, e tiñan máis problema. Eu non considerei un problema. Pois tratando de comunicarme ben ca xente daqui, de relacionarme, porque aquí, bueno, moita xente xa nunca hubo, pero cando vim pa aquí si había algo máis. E despois aquí, ao estar non habendo cousas, pois tratamos de, entre unhas cuantas mulleres, de facer unha asociación de mulleres, pero que fora unha asociación para todo o concello, non só de Baña. Aquí hai mulleres de todo o ayuntamiento, e de fora del. E nela, pois tratamos de facer cursos, excursións, cousas así, para estaremos un pouco unidas, e seguimos, e pensamos de seguir seguindo, se a xente quere. Levarémoslo adiante mentres podamos. Só queremos máis xente, sobre todo nova, que é o que fai falta. Xente xoven, porque agora xa nos estamos, as que empezamos, estamos nos facendo un pouco maiores xa. Todos queremos xente xoven. Para min o fundamental é unha boa educación desde primeiro. Desde nenos hai que leválos dereitos, como se suele decir. A educación é fundamental en todo, en todo. A carreira son moi boas, sí, teñen que estudiar porque o mundo de hoxe necesítano, teñen que estar moi preparados. Pero a educación, ante todo, desde unha base, porque pouco importa que depois teñan todo como teñen hoxe en día, é que fallo principal. Pois mira, traballando sempre, un pouco traballando, mentre se non tiña xente, dedicaba o tempo á casa, aos fillos, porque antes tiñas que levar ao colegio, porque o home iba a traballar, pero marchaba e hasta mediodía non viña. Nese momento, eu se tiña libre, traballaba facendo as miñas limpiezas, a roupa, comidas, todo o que hai que facer nunha casa. Viña xente á peluquería, xa non é a primeiras que lle daban os biberóns aos rapaces, que me axudaban.
O home chegaba, axudaba tamén na casa. Viña, pois, se eu estaba ocupada, bañábamos, dáballe a cena, facíamos de todo. Entre os dous levamos todo adiante. Todo. Hasta ahora.